Ola, bos días. Oxe, como podedes comprobar, atopámonos aquí no campo da Uceira, que por fin, despois de levar gestionando a licitación durante meses, era algo que era máis que necesario para este concello, porque este é un campo que está a asumir o entrenamento de alrededor de 300 persoas entre adultos e nenos e nenas. Entonces, xa digo, era algo necesario. E por fin comenzaron onte, entraron as máquinas a levantar o campo vello, podedes comprobar que está levantando, está a capa elástica, e ahora na semana que ven esta empresa acabará o venres aproximadamente, e na semana que ven, non sei se o luns ou o mércores, porque como hai puente entrará a nova, o novo céspede, revisarán a capa elástica, que teñen que revisar, como me comentaron eles, teñen que revisar a capa esta elástica, pois se houver algunha deformación ou algún problema para arranxar antes de poñer o novo céspede, e nos contamos que arredor do día 5, 7 aproximadamente do mes de agosto este rematado. Non é seguro, podes adiantar, podes atrasar dous días, un pouco dependendo de, xa digo, de que has que facer algún arranxo na capa elástica. E, bueno, estamos a falar dun presuposto de 180.000 euros no campo, e aportado polo concello íntegramente, e que estamos a traballar tamén noutro proxecto que se remata o prazo de presentación a semana que ven no Ministerio, bueno, a Secretaría de Estado para o Deporte, para ampliar estas instalacións con máis gradas, máis vestuarios e outro campo ao lado de fútbol 7. Entonces, bueno, esperemos que a ver si por fin nos veñen esos cartos que nos fan moita falta para ter unha instalación como creo que se merece o Carballiño. E bueno, esperemos que este tamén, xa digo, a principios de agosto este listo para poder entrenar e xogar nel.